que tal? Como están? Benvidos unha semana máis a Estelae. Hoxe senta connosco no noso plató a conselleira de Sanidade, Rocío Mosquera, que aquí imos falar do momento actual que vive a Sanidade Pública de Galicia. Conselleira, moitísimas grazas por aceptar unha vez máis o noso convite. Benvida a Correo Televisión. Moitas gracias a vostedes por invitarme. É un placer estar aquí. Bueno, pois temos moito de que falar, comezando pola crise, todo iso, todo o que conleva a complicada situación económica. Malia todo iso, momento de recortes, momento de controlar todo o que se gasta, podemos ter a garantía os galegos de que a nosa sanidade segue tendo e vai seguir tendo unha boa saúde? Pois eu penso que sí. Eu penso que a sanidade galega é moi boa. Temos magníficos profesionales, temos magníficas instalacións para que traballen eses profesionales e eu penso que vamos a seguir tendo a esos profesionales e todos nós estamos a traballar para que así sexa, co cual podemos decir que sí, que os galegos van a seguir gozando de boa saúde porque a súa sanidade pública vai a seguir gozando de boa saúde. Sen embargo, que nos contan os partidos na oposición e os diversos colectivos sociais e profesionais é ben distinto, non? Pois falan de que hai continuos ataques á sanidade pública por parte do Goberno da Xunta e din que co PP camiñamos cara á privatización da sanidade. Vostede non teme que esa mensaxe acabe por callar na cidadanía? Mire, eu penso que non, porque os ciudadanos veñen moito os nosos servicios, todos son usuarios potenciais, pero temos moitos usuarios, é dicir, hai moitísimos ciudadanos galegos que acuden aos centros de saúde, aos hospitais, e eles saben que esta realidade non existe, que a realidade é outra, que os profesionales os siguen tratando ben, que sigue habendo de todo para tratalos, e que realmente eu penso que están sendo moi ben tratados, e eles o sinten que realmente cando teñen un problema e acuden ao servicio sanitario público, siguen con unha excelente calidade e siguen sendo moi ben tratados. A ver, a mensaxe é fácil de decir que privatizamos. A sanidade necesita cambios, o vimos dicindo de fai moito tempo, necesita cambios e necesitamos adaptarnos aos pacientes porque temos unha poboación envellecida, o sistema está moi ben adaptado para atender a patoloxía aguda, pero cando temos que tratar os pacientes crónicos xa non o facemos tan ben. E este é o cambio que necesitamos. Hai que adaptarse, por outra parte, ás novas ciencias, á nova xenética, á medicina personalizada, e hai que utilizar as tecnoloxías da información e da comunicación. Temos que cambiar a maneira como facemos as cousas. Entonces, estes cambios crean resistencias e estes cambios, bueno, pois son momentos de inquedanza e, sobre todo, porque estamos nunha situación económica moi complexa, moi complicada e que a sanidade necesita cambios para facerse solvente, para facerse viable e para que realmente podamos seguir disfrutando desta magnífica sanidade que temos. Entón, bueno, pois sempre é fácil, pero, repito, eu creo que todos os que nos acuden aos nosos servicios saben que son ben tratados. Tocalles xestionar unha área que é moi sensible nun momento, como dicía vostede, moi complicado. De feito, a Consellería de Sanidade tamén vai ter o ano que ven menos orzamento que este, non moito menos, pero sí 35 millóns de euros menos, non? Que, bueno, pois dan para moito. E iso, a pesar do que se vai recadar polo chamado céntimo sanitario, o imposto sobre os carburantes. Iso como se explica? Porque parece un pouco contradictorio. A ver, porque os ingresos da Xunta baixaron un 1%, un algo por cento. Os presupostos, sin embargo, do Servicio Galego de Saúde e da Consellería de Sanidade só baixan un 0,6%. Se temos menos ingresos, hai que buscar ingresos de outra partida. E o céntimo sanitario é unha maneira de buscar ingresos de outra partida para que, precisamente, os presupostos da Consellería de Sanidade e do Servicio Galego de Saúde non baixen tanto como da Xunta. Isto é unha aposta clara da Xunta de Galicia un ano máis para que Sanidade teña uns presupostos o máis adaptado posible ás súas necesidades. Despois das medidas tomadas nos últimos anos, no sentido de aforrar, queda aínda marxe para aforrar? En que partidas? Eu penso que sí que queda marxe. Mire, fixemos un esforzo tremendo en farmacia. E, sin embargo, todavía temos €1 por receta, o gasto de €1 por receta máis que o Sistema Nacional de Saúde.
Eu creo que aquí... Pola poboación envellecida, supoño. En parte, pero tamén hai outras comunidades autónomas como Asturias ou como Castela e León que tamén teñen unha poboación moi envellecida e, sin embargo, teñen un gasto por receta moito máis baixo que nós. Co cual estamos traballando cos profesionais, estamos traballando cos médicos de atención primaria para que fagan todavía máis unha prescripción máis eficiente. Introducimos na receta electrónica algunha axuda para eles para que sepan cando van a prescribir algo se hai un medicamento máis eficiente, é dicir, igual de bo ou igual para o proceso que están a tratar, pero a un precio mellor. Estamos a traballar con eles en todos estes mecanismos. Estamos protocolizando todavía máis algunhas patoloxías e eu creo que ese é o camiño para poder baixar este euro por receta que todavía temos máis que no Servicio Nacional de Saúde. É así en todas e cada unha das partidas. Ahora son os profesionais os que saben o que se pode facer e como se pode facer dunha maneira máis eficiente. E isto no que estamos a traballar. Bueno, logo abondamos nesa cuestión, pero hai outro asunto no que se está a dar un aforro, parece un asunto menor, pero non o é, a factura enerxética, non? De feito é moi importante, non? Creo que hai un plan en marcha, un plan integral que pretende que teñamos os hospitais máis eficientes de España, e isto é moito dicir. Isto é moito decir, pero eu creo que si o vamos a conseguir. Os hospitais consumen o 80% de gasto en enerxía da Xunta de Galicia. Co cual, o que nos plantexamos no 2010 foi facer un plan integral de eficiencia enerxética. Xa temos adxudicado o do Complexo Hospitalario de Santiago, co cual vamos a conseguir un aforro en torno a un 40% respecto ao que gastábamos antes, pero non só aforro económico, sino un aforro tamén de emisión de CO2 e de gasto enerxético, que sempre é importante. Temos agora xa en marcha o concurso de Ferrol, que tamén vai a permitir un aforro moi importante. Licitamos outro día o de Complexo Hospitalario da Coruña. Tamén temos en marcha o de 5 centros comarcais, 5 centros máis pequenos, que é Burela, Monforte, O Salnés, Cee e Calde. E sacaremos a continuación o de Lugo, que tamén ten un gasto moi importante, porque é un hospital moi grande, ten un gasto enerxético importante. En Ourense vai no novo edificio e, por suposto, en Vigo vai a máxima eficiencia enerxética que hai agora mesmo en toda Europa. A nivel global, iso canto aforro vai supor? Bueno, en cifras está cuantificado? Sí, estamos a falar que podemos conseguir un aforro de 100 millóns de euros. Ata? Nos próximos 8 anos. Sin ter en conta a subida da luz, é dicir, a subida das tarifas enerxéticas, porque, ademais, é un proxecto moi bonito, porque, ademais, intentamos que a maioría dos centros utilicen biomasa, utilizan caldeiras de biomasa que teñen uns aforros moi importantes e, ademais, realmente isto vai a poñer en valor o rural galego. É un proxecto que nos vai a permitir, ademais, crear empleo no rural e utilizar a biomasa galega dunha maneira moi pioneira, co cual non solamente vai a forrar o Servicio Galego de Saúde, non solamente van a forrar os hospitais, sino que vai a servir de motor económico para o rural galego. E xa que fala do rural, hai uns días descartaba vostede que se vayan pechar centros ou consultorios no rural galego, non? Pero si dicía que hai cousas que van ser inviables. Póñame exemplos. Pois mire, o exemplo claro é a disminución de poboación que temos en moitos destes concellos. Entonces, está dimensionada a plantilla, pois o mellor para 4.000 ciudadanos, pero resulta que agora só quedan 2.000. Entonces, realmente o que hai que ver é como dimensionamos a plantilla, como prestamos atención a eses ciudadanos, a mellor atención posible no seu domicilio, sin sacalos do seu domicilio e sin trasladalos, pero de outra maneira, utilizando por unha parte as tecnoloxías da información e da comunicación e por outra parte adaptando as plantillas á realidade de cada un dos concellos. Bueno, e esas cousas nunca son ben recibidas, non? Por exemplo, nos sindicatos. Evidentemente, esos son os cambios que lle decía eu antes que crean moita resistencia, pero eu penso que é imprescindible replantearse todas as plantillas que temos e adaptarlas á necesidade e á realidade da nosa geografía e dos nosos cidadáns. Por seguir cunha cuestión polémica tamén moi contestada, o copagamento de fármacos de dispensación hospitalaria, vostede ten dito que neste asunto se fai moita demagoxia.
Sí, se fai moita demagoxia porque, primeiro, estes fármacos se están dispensando no hospital, pero en moitos casos se podían dispensar na farmacia na farmacia de calle. Si se dispensan, se o paciente recolle, en vez de recollerlos na farmacia hospital, os recolle na farmacia de calle, xa tiña que facer a aportación. Entonces, o que estamos dicindo é que non se pode discriminar os fármacos por onde se recolla. Estes fármacos teñen dispensación, a teñen desde o Real Decreto 16. Entonces, o que temos que mirar é como esa repercusión é a menor para os cidadáns. E iso é o que estamos analizando e estudiando. Pero a discusión de si van a ter ou non aportación é unha discusión que non pode ser por onde se recollan. Ten que ser por outros criterios, pero independentemente de onde se recolla. E tamén é verdade que nas distintas comunidades autónomas hai unhos fármacos que se recollen na calle e outros fármacos que se recollen na farmacia hospitalaria. Non pode depender da comunidade autónoma que tú teñas que pagar unhos fármacos ou non teñas que pagar eses fármacos. Entón, eu penso que hai que homoxenizar e que os ciudadanos teñen que ter o mesmo acceso aos medicamentos e a mesma aportación independentemente de que en comunidade autónoma vivan ou donde recollan eses fármacos. E o que ven decir a orde do Ministerio é que estes fármacos, ao igual que outros 6.000 fármacos que se están recollendo na farmacia hospitalaria, na farmacia de calle, eses fármacos son para pacientes crónicos tamén. E tamén teñen unha aportación reducida. E estes 137 que se incorporan agora, independentemente de onde se recollan e independentemente de que unhas comunidades autónomas o teñan na farmacia do hospital ou na farmacia de calle, todos os pacientes van a pagar un 10%, sean activos ou pensionistas, cun máximo de 4,20 euros. Pero que, ademais, que os pacientes pensionistas lle entra dentro do tope dos 8 ou dos 18 euros, dependendo da renta. E isto que fai que facer? Homoxenizar. Por iso digo que é moi fácil facer demagoxia. E, por outra parte, a ver, os pacientes que están exentos por renta van a seguir exentos, non van a seguir pagando, co cual os máis frágiles e os pacientes máis desprotegidos, esos van a seguir, non van a pagar tampouco. E despois, falando de concellos, hai que ver que cada concello vai a ter moi pouquiños cidadáns nesta situación. Por eso eu lle pedía prudencia aos alcaldes para que vexan o que realmente vai acontecer en cada un dos concellos. Porque en cada concello, non sei, depende da poboación, porque isto vai moi relacionado ca poboación, pero se teñen 1.000 ciudadanos, que van ter? 2 ciudadanos ao ano, que van a ter que pagar 4,20 euros, 8 euros. Eso que hai que saber para saber de que estamos a falar, non? Con algúns deses alcaldes que forman, xunto con outros colectivos, unha plataforma que se creou hai pouco o fío e en contra dese copagamento, vai ter que falar vostede a semana que ven, non? Creo que vai recibir a esa iniciativa galega pola gratuidade da sanidade pública, non? Home, a acordos non van a chegar, porque os posicionamentos son ben distintos, non? Pero supoño que lles explicará un pouco todo isto, non? Pois precisamente lle vou a explicar isto, vou intentar sacar os datos de algúns concellos de Galicia para que vexan realmente cal é a situación e despois, bueno, pues tamén vai a depender moito, dependendo dos concellos, vai a depender moito de cantos pacientes teñen exentos, cuántos cidadáns teñen por debaixo da renta que se considera que están exentos xa, bueno, é a situación. E despois tranquilizalos, vou intentalo polo menos tranquilizalos que realmente ningún paciente vai a deixar de recoller a medicación por problemas económicos. Creo que isto é fundamental e que sí se poden buscar fórmulas, incluso con eles, colaborando con eles, para que se hai algún paciente ou algún ciudadano que realmente este nunha situación extrema que non vaya a poder recoller a medicación, que podemos buscar fórmulas para colaborar entre ambos para ver como tal. Porque xa os concellos é verdad que teñen unha partida presupuestaria para pagar incluso alimentos. Non estamos a falar só de fármacos, sino non alimentos ás familias máis desprotegidas do seu concello. Co cual este sistema xa teñen eles creado e xa o están a facer en algúns casos. Entón, bueno, que podemos é colaborar con eles tamén para ver que realmente estes pacientes pues, estén especialmente protegidos, digamos. Pero o que sí é certo é, primeiro, cos máis desprotegidos, é dicir, os parados de longa duración e os que teñen unha renta non contributiva, todos estos xa están exentos ahora mesmo.
Cando se vai empezar a aplicar ese copagamento? Bueno, estamos a traballar para empezar a primeiros do ano que ven, pero, bueno, é un sistema complexo porque hai que unir, ademais... Esa é a data tope, non? Sí, ese... Pero podería ser antes, quero dicir. Non, estamos traballando con esa data, estamos a traballar con esa data, podríase retrasar se hai algún imprevisto que non nos permita chegar con esa data, pero a data coa que estamos a traballar é esa para intentar adaptar tanto a farmacia hospitalaria como a farmacia de calle, porque hai que unir as dúas, hai que unir os dous programas informáticos, porque o paciente pode recoller, vai a seguir recollendo fármacos na farmacia, na súa farmacia, vai, se está recollendo algunha farmacia hospitalaria, teñen que se comunicar os dous para limitar os 8 euros, no caso dos pensionistas, os 8 aos 18 euros, e que non paguen máis. Hai outra cuestión moi polémica que sempre nos preocupa, as listas de espera, xa sabe que andamos sempre moi pendentes das cifras, non? Está neste momento a demora media para unha intervención case nos 100 días, sí que hai unha mellora no tempo que hai que agardar para esa primeira cita hospitalaria por enfermidade, hai 5 días menos con respecto ao ano pasado, pero en quirófanos a cousa está máis ou menos igual. Por que non se pode facer máis? Non se dá tallado esta espera? Ou non é tanta en relación con outras comunidades, non sei... A ver, a lista de espera é algo consustancial co noso sistema sanitario, co sistema sanitario español, porque é a maneira que temos de planificar os servicios, non? En setembro, que é esa data, 30 de setembro, sempre se dispara un pouco por todo o tema do brau. No brau se opera menos, os profesionais están de vacacións, son profesionais que non son sustituibles, un ciruxano cardíaco, un neurocirurxán, un ciruxán xeral non é sustituible, non? Entonces, sempre nos meses de verán se dilata un pouco máis a demora. En xuño a demora era bastante menor. Pero que sí estamos a garantizar, nós estamos a traballar por prioridades. Desde o principio dixemos que non se poden tratar igual todas as patoloxías. Entonces empezamos a traballar cos profesionales desde o primeiro momento para definir aquelas patoloxías máis prioritarias, que chamamos de prioridade 1, aquelas que teñen unha repercusión moi importante sobre a vida das persoas. Esas están perfectamente definidas, e esas sí que seguimos cumplindo absolutamente o obxectivo, que é a de 30 días, e estamos en torno aos 16, 17 días, sempre, independentemente do trimestre do ano e independentemente de cando sexa. Na prioridade 2 tamén estamos a traballar, están prácticamente colgadas todas as prioridades xa na páxina web, xa é coñecida por todos os profesionales, xa é coñecida incluso por os pacientes, xa lle decimos aos pacientes que están en prioridade 2 e que os operaremos en 60 días, tamén se está a cumplir prácticamente o obxectivo de 60 días. En setembro quedamos en 61 días, é dicir, moi preto do obxectivo. En decembro considero que todos os hospitais cumprirán este obxectivo. Sí que é certo que na demora global pois temos algunhas dificultades, fundamentalmente en Vigo, e ao facer a media do Servicio Galego de Saúde, Vigo impacta dunha maneira moi importante, e Vigo no seu conxunto, tanto no Complexo Hospitalario Universitario de Vigo como en Povisa. Entonces, bueno, pois sempre ten un altísimo impacto, e teñen moito máis impacto os hospitais grandes. Entonces, aí sí que no mes de setembro cerramos en 100 días, en decembro vamos a cerrar, eu penso que bastante mellor, pero sempre é unha media. E sempre hai que ter en conta que o número de pacientes que están a esperar ou que están nesa lista de espera son os que necesitamos tamén para programar os quirófanos. Necesitamos ter pacientes para poder facer as programacións cirúrxicas, pero se operamos 154.000 pacientes nun ano, significa que temos que ter eses pacientes nun ano, porque senón teríamos os quirófanos desocupados, e iso, se estamos a falar de eficiencia, non sería moi eficiente. Tamén se ten avanzado moito nas intervencións que non precisan hospitalización, non? De feito, por exemplo, no Clínico de Santiago son case a metade, non tanto, pero achéganse, non? Home, queremos chegar no conxunto do Servicio Galego de Saúde a que sean prácticamente o 60%, as que non precisen hospitalización, as que se vayan no mesmo día ou
como moito, que se vayan ao día siguiente, é dicir, con un día de ingreso. A ver, estos profesionales están traballando sempre que é posible, porque hai que elexir os pacientes, hai que buscar as patoloxías, pero sí é verdad que se avanzou moito e se está a avanzar moi rápido en todos os hospitais. Aquí no clínico outro día poñamos un quirófano máis, porque se necesita máis estrutura, e realmente vamos moi ben. No Complexo Hospitalario da Coruña tamén teñen un área no Aventilago para a cirurxía maior ambulatoria, no de Lugo tamén hai un área completa para a cirurxía maior ambulatoria, en Ourense tamén, e bueno, en Vigo espero que no novo hospital teñamos unha gran área tamén, porque o Meixoeiro queda prácticamente todo para a cirurxía maior ambulatoria, son 14 quirófanos, co cual vai a ser un antes e un despois en canto se abra o novo hospital. Outra cuestión polémica, e volvendo ao tema dos sindicatos, que tamén andan alporizados despois de escoitala dicir a vostede que ve moi ríxido o Estatuto dos Empregados Públicos, non? Diz vostede que fan falta, que impide facer as melloras necesarias. En que sentido? A ver, que é o que habería que cambiar? A ver, isto non é algo... un tema delicado. É un tema delicado, é un tema que, como digo sempre, os cambios crean resistencia, pero é algo que os profesionais levan moito tempo pedindo e reclamando. Os profesionais queixanse sempre de que temos un sistema que non os recoñece, que non recoñece o esforzo, que non recoñece aquel mellor traballo, que dá igual, é dicir, que temos un sistema que dá igual que o fagas ben que o fagas mal, porque prácticamente os sueldos son iguales e porque non hai ese recoñecemento. Bueno, pois eu digo, poñámonos a traballar, busquemos sistemas para facer este recoñecemento, busquemos sistemas máis flexibles para recoñecer os mellores, para que incluso está hablando de unha acreditación distinta que hai agora dos profesionais. Non pode ser que un profesional que entre recién terminada a residencia teña o mesmo recoñecemento que un profesional que leva 20, 25 anos. É verdad que está a antigüedade, pero non estou hablando da antigüedade na empresa, sino que estou hablando do recoñecemento da empresa a aqueles profesionales que máis aportan a empresa, que máis aportan a organización, que aportan máis ao Servicio Galego de Saúde e que aportan máis aos cidadáns. E creo que isto é o que eles esperan, é o que levan moito tempo demandando. Entón, o que digo é, bueno, pois poñámonos a traballar para ver como podemos facer. No pacto que se firmou outro día entre o Ministerio e os profesionais, as organizacións médicas colegiales e incluso a CENS, o Sindicato Médico, está recollido de que hai que buscar algún sistema para isto, para recoñecer os profesionales e para traballar de outra maneira. Bueno, pois sentémonos e poñámonos a traballar nesto, porque eu creo que é necesario e é fundamental. Os sindicatos creen que isto que quere abrirlle a porta a rebaixas salariais? A ver, eso é o máis fácil de interpretar, pero non é así, é dicir, eu non falaba deso, falaba xustamente de todo o contrario. Eu penso que a crisis ten que pasar, é dicir, que en algún momento teremos que empezar a recuperarnos, e eu confío en que sea ao longo do ano 2014 por 2015, todos os analistas económicos están falando de que do 2015 podemos ter xa un viso de mellora. Bueno, pois para esa mellora preparémonos e que nesa mellora nos colla xa con un sistema de acreditación e un sistema de recoñecemento distinto que temos actualmente. Fala vostede do 2015, ese ano, cando chegue ese ano, teremos 800 médicos menos que no 2009, bueno, se non me corrixe vostede, porque me pon cara rara. Como se van a afrontar esas xubilacións? Non sei se chegan a esa cifra, pero hai moitas, non? Vanse producir moitas nestes próximos tempos, non? Hai moitas xubilacións, pero tamén hai moita xente nova que se incorpora ao sistema. Por eso poñía caras, porque non é que haxa 800 médicos menos, outra cousa é que se xubilen 800 médicos, porque teñan en conta unha cousa, os hospitais en España empezaron alá polos anos 70, as grandes residencias sanitarias se construíron no Insalud, que non era Insalud todavía, era Seguridade Social, se construíron nos anos 70 e foi cando entrou masivamente médicos no sistema, médicos e enfermeiras, médicos e enfermeiras no sistema, porque foi cando se creou Juan Canalejo, cando se construiu a Paz e se empezou a dotar o Almirante Vierna en Vigo. Entón, bueno, pois evidentemente é unha xeneración que foi a que puxo en marcha o sistema sanitario. E é verdad que foi a que puxo en marcha o sistema sanitario. E o sistema sanitario que temos hoxe, yo debemos a eles. Pero
todos vamos cumplindo anos. Todos vamos, eu daquela non empezara nin a carreira. Entonces, bueno, hai que dar pasos novos tamén. A nova xeneración ten dereito a traballar tamén. É certo que hai moita xente moi ben formada dentro dos profesionais que están a sair das residencias me refiro a dormir, da residencia universitaria, e que se están formando nas universidades e que necesitan tamén empezar a traballar. E non vai haber ou non se prevé que a situación económica que temos tampouco nin é necesaria. Penso, por outra parte, que vai haber novos hospitais en Galicia, novos hospitais que se vayan a construir novos hospitais e se van a facer novos hospitais. Non, entonces, bueno, pois teremos que empezar a traballar de outra maneira. E o que digo, eu creo que ademais o entenderon, outra cosa é que despois, bueno, pois sea duro e sea complicado, pero entenderon tamén que a xente nova ten que empezar a traballar e ten que empezar a desenvolver a súa vida profesional. Pero ten vostede que hai que repensar cada praza e iso, claro, xa se escoite e impacta un pouco, non? Pero era por o que lle decía antes tamén, é dicir, hai que ter en conta a poboación galega. Entonces, se temos menos nenos, o mellor non necesitamos tantos pediatras e necesitamos máis geriatras, ou máis internistas. A eso me refería. Ia máis por aí que por unha reducción. Claro, a ver, que foi como se entendeu, o mellor, non? Eu o que digo é que hai que repensar cada plaza de cada especialidade e adaptar as necesidades da poboación e as necesidades e a actividade que teñen que desenvolver. Entonces, bueno, pues as estruturas que temos hai que repensalas, é dicir, hai que mirar en cada caso concreto e en cada plaza concreta se é necesaria para a actividade que ten que devolver e para a poboación que ten que eu repito, hai algún concello que pasou de 4.000 habitantes a 2.000. É así. O que seguro que ano que ven teremos oposicións, non? Para personal facultativo. Xa está en marcha, a de personal facultativo de especialistas de hospitales xa está en marcha, xa se acabou o concurso de traslados e teremos a oposición a primeiros do ano que ven. Aí son 176 plazas, ¿no? 176 plazas. E vamos a sacar tamén a de médicos de especialistas de atención primaria, de medicina familiar e comunitaria e de enfermería. Eso será tamén o ano que ven ou se será atrasa máis? A convocatoria estamos tentando que sexa antes de que remate este ano, para poder facer os exames, facer primeiro o concurso de traslados, por suposto, e despois os exámenes ao longo do ano que ven. Intentar sacar algunha convocatoria, algunha especialidade, algunhas plazas máis o ano que ven, algunha categoría máis. Bueno, temos pouquiño tempo e moitas cuestións aínda das que temos que falar. Unha que tamén está sendo polémica, que nos gustaría que nos explicara, porque seguro que haberá moita xente na casa que non sabe exactamente a que consiste. Esas unidades de xestión clínica que se propoñen dende a Consellería para implicar os profesionais e que, bueno, pois tamén parece que xeran algunhas reticencias. A ver, as unidades de xestión clínica é algo, a xestión clínica, máis que as unidades. A xestión clínica é algo que te veñen reclamando os profesionais desde fai moito tempo tamén, porque din que eles son os que saben como se teñen que facer as cousas e que moitas veces a distancia entre os xestores e eles é moi longa e que eles queren participar de maneira activa en como se fan as cousas porque saben facelas mellor e a menos coste. Porque non é un tema económico, volvemos a decir o mesmo, é un tema organizativo, é un sistema, un modelo organizativo. Pero é verdad que eles falan desto, falan de que poden facer moito mellor as cousas e incluso poden facelas con un custe menor. Vale, entón decimos, bueno, pois vamos ver como nos organizamos. A ver, isto que é así e que levamos moito tempo reclamando, como facemos? A maneira de facelo é crear unidades de profesionais que sexan capaces de xestionar un número de pacientes e un número de procesos determinado. Médicos, enfermeiros, administrativos, un pouco todo. Claro, todo o persoal dunha unidade, desde o que recibe o paciente, desde o que o chama por teléfono, desde o médico que o vai operar ou desde a enfermera que lle ten que prestar, enfermera e auxiliar que lle teñen que prestar todos os cuidados. Como nos organizamos para a uns procesos concretos, a uns pacientes concretos, prestarlles a mellor atención? Bueno, pois vámonos a organizar. Entonces, bueno, pues diseñamos un modelo e para dar seguridade xurídica sacamos un decreto que estamos elaborando. Isto tamén no pacto
da Sanidade no pacto entre o Ministerio e os colexios e os profesionales tamén está que se desenvolverá a xestión clínica. Pero esa desenvolver a xestión clínica hai que plasmarla de alguna maneira. A maneira de plasmarla é en unidades funcionais. Bueno, estas unidades funcionais non ten nada que ver nin con que os profesionales vayan a cambiar de estatutarios a laborais. Non, van a seguir sendo estatutarios. Non vai a cambiar as retribucións, non as pode cambiar. Non podemos neste momento. Podemos traballar na acreditación, pero será un traballo paralelo. Non se van privatizar tampouco. Non podemos privatizarlas, é dicir, non hai ninguna maneira. Porque é un temor, non, que les expresan. Xa, pero non hai maneira, é dicir, inda que quixéramos, que non queremos, pero inda que quixéramos non se podría facer ca estrutura de xestión clínica. Outras comunidades autónomas que optaron pola privatización, pero non ten nada que ver ca xestión clínica. A xestión clínica é un modelo organizativo pensando en que os profesionales participan na xestión, non hai máis. Non hai máis. É que non se vexan fantasmas. Claro, é que non se vexan fantasmas, é dicir, non. Que pasa? Que evidentemente o Ministerio tuvo que cambiar o Estatuto dos Traballadores para aquelas comunidades que optaron por outro modelo, pero que han optado por outro modelo sin que teña nada que ver ca xestión clínica. Optaron por outro modelo de privatizar. Entonces, nós non optamos por o modelo de privatizar. Entonces, o que non se pode mezclar a xestión clínica co modelo de privatización. Son dúas cousas distintas. Outra cousa é que o Ministerio ten que traballar para nós que non pensamos na privatización e para outras comunidades autónomas que han optado por ese modelo. Pero a xestión clínica está no medio. Desgraciadamente coincidiu, pero non ten nada que ver. Bueno, pois aclarada esa cuestión, o 2 de decembro empeza un sistema tamén, bueno, novidoso, eu creo que vai ser moi utilizado pola poboación, as consultas telefónicas co médico de cabeceira, non? Isto sí que vai, supón un aforro e aproveitar tamén as tecnoloxías, non? Sobre todo, eso, aproveitar as tecnoloxías para dar unha mellor atención. Isto era algo que realmente os ciudadanos e os propios médicos tamén demandaban. Que ter que ir ao médico, ter que ir hasta ali, para a veces unha consulta que é unha tal... Bueno, isto o expresaban os pacientes e algún médico xo facía de maneira autónoma e bueno, pois chamaba, mira, os resultados son normales, non necesitas vir por aquí. Ou, bueno, pero con xente que tiña máis relación. Bueno, pois o que pretendemos é que eso se estenda a toda a comunidade autónoma, que o fagan todos os profesionales e que calquer paciente poda decidir que quere unha consulta telefónica en vez dunha consulta de presencia física. Desde logo, se o médico considera que o ten que ver, vaille decir, ven por aquí que te teño que ver. É dicir, que non quita, que tamén se entendeu a veces mal, que non quita que as consultas presenciais van a ter que seguir existindo. Pero o que queremos é que todo aquilo que se poda facilitar ao paciente, pois para resultados, para pedir unha... Podo seguir tomando isto ou para teño un neno con fiebre, bueno, pois que todo eso se poda solucionar tamén por unha consulta telefónica. Fago a última porque non temos máis tempo, me quedan algunhas pendentes para unha próxima entrevista en clave local, porque estamos en Compostela e nos interesa moito saber cando estará operativo o Centro de Saúde de Galeras, que levamos tantos anos esperando. Pois no 2015, inevitablemente, porque é un fondo europeo que remata no 2015, que o cual o 2015 ten que estar ese centro rematado e xustificado en Europa para poder ter a financiación, co cual, inda que... Non haberá atrasos. Non pode haber atrasos, pero sí é verdad que neste momento xa está prácticamente terminado o proxecto arquitectónico, que o presentaremos en breve, e que se licitará a obra aos primeiros días de enero. Pois, conselleira, moitísimas grazas por dedicarnos estes minutos, sabemos que ten a xenda complicada, así que, nada, moitísimas grazas e agardamos vela axiña, por suposto, por aquí. Pois moitas gracias a vostedes, foi un placer, espero que se aclarasen algunha destes fantasmas que temos e que se tome de outra maneira. Eu creo que sí, en todo caso, consellería sensible, sempre con temas que poden ser sempre xerar alarma social, non? Bueno, pero de verdad que calquer cousa estamos para aclaralo e que estamos a traballar, que teñen claro a xente que estamos a traballar todo o equipo da Consellería do Servicio Galego de Saúde para seguir mantendo este sistema sanitario público e para ofrecer a mellor asistencia posible. Moitísimas grazas, conselleira. Grazas a todos por seguirnos unha semana máis. Volvemos, xa saben, dentro de 7 días para seguir conversando, como facemos sempre, cos protagonistas da actualidade.